Saúdos, que tal? Boas tardes. Xa está no Hospital Clínico de Santiago o primeiro elemento da máquina de protonterapia. Sei un componente esencial que permitirá aumentar a precisión no tratamento do cancro. O acelerador de protóns recibirá nos próximos días o resto de materiais. A Sanidade Galega convértese así na primeira pública de España en contar con esta tecnoloxía. O obxectivo é atender os primeiros pacientes a finais do ano que ven. Nos minutos coñecemos máis sobre esta terapia. Traxedia en Asturias. O derrubamento nunha mina en Cangas de Narcea deixa 2 mineiros mortos. As primeiras hipóteses apuntan a que o terreo se afundiu no nivel -2, a 1,5 km da boca da mina. Esta foi unha das noites máis frías do ano. Notaron ben no centro no interior da comunidade. Na montaña, en Manzaneda, chegaron os 7 graus baixo cero. No interior das provincias atlánticas, os termómetros tampouco subiron dos 0 graus. E hoxe na Coruña abriu o público a gran exposición Wonderland de Annie Leibovitz. Impulsada pola Fundación Marta Ortega, a mostra percorre etapas clave da fotógrafa nos seus máis de 50 anos de traxectoria. Unha cita imprescindible, cunha selección de obras inéditas que poderán verse por primeira vez en España e que xa están a xerar reaccións. Posición 2, que é eso? É impresionante toda a obra de Annie Leibovitz, pero tamén a propia exposición en sí mesmo como está presentada, é unha maravilla. A actualidade política segue marcada pola condena ao fiscal xeral do Estado. A vicepresidenta do Executivo, Yolanda Díaz, di que isto supón unha inflexión no ámbito xudicial, mentres, dende o Partido Popular, sosteñen que o PSOE está atacando o Estado de Dereito coas reaccións ao ditame do Supremo. O ditame condenatorio do Tribunal Supremo segue a axitar o panorama político. Para a vicepresidenta do Executivo Yolanda Díaz, a condena sen sentenza supón un punto de inflexión do Poder Judicial na súa politización. El fiscal general del Estado es inocente y ha sido condenado injustamente. Lo que ha pasado supone un gigantesco descrédito para el Poder Judicial, que hoy está más fracturado que nunca. Un condenado polo Supremo, o líder de Esquerra, Oriol Junqueras, que hai franquismo incrustado no tribunal e fala de sentenza injusta. Que justamente porque é injusta non é sorprendente. O que sería sorprendente é que o Tribunal Supremo tomase decisións justas. E desde o Partido Popular, Carmen Funes sostén que o PSOE está a atacar o Estado de Dereito nunha semana marcada non só pola condena do fiscal xeral, senón tamén por Leire Díez e Santos Cerdán. Que ante un fallo del Tribunal Supremo, la respuesta del Gobierno sea sembrar sospechas sobre esa condena, atacar y señalar a los jueces porque supuestamente ellos dicen que están haciendo política y presentar al condenado como víctima. Es todo un ataque al Estado de Derecho. No Brasil, deteñen preventivamente o expresidente Bolsonaro tras meses de arresto domiciliario. O exmandatario ultradereitista intentou rachar a pulseira electrónica que levaba posta para fiscalizar os seus movimentos. Todo indica que pretendía fuxir durante unha manifestación convocada diante da súa casa por un dos seus fillos. Condenado a 27 anos de cárcere por golpismo tras perder as eleccións de 2022, estaba en arresto domiciliario dende agosto. E intensa actividade diplomática no cumio do G20 en Suráfrica, no que os líderes europeos buscan unha resposta común ante a presión dos Estados Unidos co seu plan sobre Ucraína. O presidente do goberno, Pedro Sánchez, defende que calquera decisión sobre o seu futuro non pode facerse de costas a este país. Os líderes da Unión Europea e socios como Reino Unido, Australia ou Canadá analizan a proposta de paz do presidente estadounidense Trump que exixe unha adhesión á súa iniciativa. Consideran que na versión actual contén elementos preocupantes para Kiev e a Unión Europea. E malia a ausencia dos Estados Unidos, o G20 adoptou unha declaración consensuada sobre a vixencia da multilateralidade para solucionar conflitos. Este verán, o goberno aseguraba que España era o país que mellor está executando os fondos Next Generation destinados a recuperar o país tras a COVID. Así o aseguraba a voceira Pilar Alegría. Nos sitúa a España como el primer país receptor de esos fondos no reembolsables, que somos el primer país que está, de la mejor manera, que está ejecutando este plan.
Pero a realidade é ben distinta. Quedan só 9 meses para rematar o prazo de execución e o Goberno leva canalizados 73.000 millóns de euros, o 45% do total destas axudas. Hai 15 países que xa transferiron máis cartos á súa economía, entre eles os veciños Portugal, Francia ou Italia. Estes fondos provenientes do Goberno chegan devagar a Galicia, pero nos transferidos directamente ás comunidades autónomas, a Xunta asegura que o 86% deste diñeiro xa foi recibido e asignado. O 50 aniversario da restauración da monarquía en España dá pé hoxe ao reencontro dos reis eméritos nun xantar que se celebra a esta hora no Palacio do Pardo. A cita familiar deste sábado fai posible a presenza dos ausentes onte na entrega do velaro de ouro á Raíña Sofía e pretende dar unha imaxe de unidade. Están presentes as 3 xeracións familiares nun xantar con menú de tempada que presiden os reis Filipe e Leticia. Trascendeu que Xoán Carlos I pediu expresamente que todos estean presentes, incluindo as súas fillas e todos os netos. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, asegura que a súa formación ten o reto de aumentar a súa representación nas eleccións municipais de 2027. A líder nacionalista defendeu ademais o modelo nacionalista nos concellos como aval para conseguir a confianza da veciñanza. Ana Pontón participou hoxe no Concello Nacional do BNG, o máximo órgano de dirección entre asembleas, que se encarga de aprobar o programa Marco Municipal unha vez avaladas as persoas que serán candidatas nas cidades. Sen dúbida, aumentar a nosa representación municipal é un obxectivo clave para fortalecer o nacionalismo. Ademais, contribuirá a consolidar o proxecto de goberno alternativo que representa o BNG. Temos o mellor aval para pedir a confianza dos veciños e das veciñas. O PPDG conmemora o 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, reivindicando a importancia da educación para que as mulleres vivan en liberdade. Nun acto en Santiago, a Secretaria Xeral do Partido Popular de Galicia lamentou que a esquerda pretenda silencialas, como exemplifican, segundo dixo, os materiais didácticos que enviou aos centros educativos representando un referente cultural. Rosalía de Castro cunha mordaza. Paula Prado fixo tamén un chamamento a non confiar nun PSOE e un BNG que, segundo as súas palabras, van a favor da corrupción e en contra das mulleres. Pola súa banda, a conselleira de Política Social destacou a importancia de sensibilizar e concienciar as mulleres novas de Galicia sobre os riscos que supón nestes momentos utilizar as novas tecnoloxías. Que nunca permitan ser controladas a través das novas tecnoloxías, a través das redes sociais e principalmente que non permitan ser controladas a través dos seus dispositivos móviles, a través dos seus teléfonos, porque se o consinten o machismo gaña. Lamentablemente, a esquerda galega está boicoteando esa educación pública, vimos como últimamente recomendaba unha serie de materiais didácticos como este que lles amoso, que é un referente cultural como é Rosalía de Castro, que a esquerda puxo calada e sumisa. E nos, dende o Partido Popular, o lema deste día que eleximos é totalmente contrario a eso. Nos queremos ser mulleres en liberdade, nin sumisas nin caladas. E vexan agora esta imaxe que se produciu ao mediodía no Hospital Clínico de Santiago. O primeiro componente do Proteus One, o equipo de protonterapia para o tratamento do cancro, chegou dende o Porto de Vigo. É unha peza de 25 toneladas de peso que se trasladou por estrada ata o que será o primeiro centro de tratamento oncolóxico con esta tecnoloxía en España. Trátase do brazo xiratorio da máquina que debe asegurar un movimento preciso no tratamento de alta eficiencia que ofrecerá a sanidade pública galega. Unha mellora considerable que vai permitir, sobre todo, aumentar a precisión nos tratamentos. Hoxe chegaba dende Bélxica e a media mañá xa estaba no hospital. Ali en directo está Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, pois como comentabades, o Centro de Prototerapia de Galicia recibiu hoxe a primeira peza dese acelerador de protóns que servirá para o tratamento de diferentes tipos de cancro. Trátase desta peza que poden ver tras de min de 25 toneladas de peso e que viaxou dende Bélxica ata aquí, ata Santiago de Compostela. Está previsto que nas vindeiras xornadas cheguen máis pezas para proceder xa coa súa instalación no interior deste edificio que está ubicado a carón do complexo hospitalario de Santiago. Xa nas últimas semanas viaxou ata aquí, ata a capital
Sanidade Galega un grupo de expertos para comezar cos primeiros preparativos. A idea é que comece a funcionar a partir de finais do ano 2026, convertendo a Galicia na primeira comunidade autónoma en empregar esta técnica dentro da sanidade pública. Grazas, Alejandro. Pois esta terapia, a Sanidade Galega, convértese na primeira pública de España cun centro de protonterapia. A idea é que 2026 comece a funcionar atendendo uns 250 pacientes por ano e sala, especialmente a poboación infantil. Fronte á radioterapia tradicional, que usa rayos X, que cruzan o corpo con forza e, polo tanto, afecta tamén a tecidos sans, chega agora a protonterapia, que usa protóns, é máis precisa, libera enerxía xusta no tumor, non cruza o corpo e, polo tanto, o dano nos tecidos sans é bastante menor. En definitiva, un chanzo histórico na tecnoloxía sanitaria do noso país. O derrubamento nunha mina no concello asturiano de Cangas de Narcea deixa 2 mineiros mortos. As primeiras hipóteses apuntan a que o terreo se afundiu no nivel -2 a quilómetro e medio da boca da mina. A chamada dun traballador alertou do afundimento pouco antes das 5 da tarde do venres. 2 mineiros estaban atrapados no segundo nivel, a 1,5 km da boca da explotación. Despois, o número de atrapados elevouse a 3, pero o terceiro traballador fora quen de saír polo seu pé. Os servizos de emerxencia tardaron unhas 3 horas en acceder ao punto do accidente e comprobar o falecemento dos 2 mineiros. O rescate do segundo cadáver prolongouse ata casa a medianoite. A Garda Civil investiga o sinistro nunha mina que tiña os permisos e inspeccións ao día. Pasó una inspección todavía en el día de ayer y me lo decía además gente que participó en ella y os puedo decir que los propios trabajadores pues les cuesta entender lo sucedido más allá de lo que es una tragedia en el ámbito de la mina que conocemos por desgracia los que somos de zona minera, ¿no? As vítimas son Óscar, de 32 anos, veciño de Cangas do Narcea, e Anilson, de 42, con residencia en Villablino, na provincia de León. O Principado de Asturias e maila a Comunidade de Castela e León decretaron 2 días de loito oficial pola morte dos mineiros. Continúan as investigacións para esclarecer que puido acontecer nunha clínica dental privada de Alcira en Valencia ao morrer unha nena de 6 anos. A rapaza, despois de recibir unha sedación para sanear varias pezas dentais, ingresou no hospital en parada respiratoria. Outra nena, de 4 anos, tamén se encontra ingresada na UCI despois de acudir ao mesmo centro o mesmo día. O foco está posto tanto na partida do fármaco que empregaron para a sedación das dúas nenas, que puidera estar defectuosa, na dose que se lles administrou ou na presenza de algún patóxeno. En Toledo desmantelan un grupo violento xuvenil venceñado os trinitariaos. Hai 4 detidos por pertenza a grupo criminal, lesións, extorsións e ameazas. Os integrantes desta banda captaban mozos a través das redes sociais e protagonizaron varios altercados violentos. 3 dos detidos son menores de idade. Consternación no Morrazo pola morte nun accidente de moto de Miguel Gestido, de 26 anos. Un dos tripulantes do barco Praia de Menduiña que axudou nos labores de rescate do Pitanxo en augas de Terranova. Miguel Gestido foi compañeiro de camarote de Samuel Cagüesi, rescatado xunto co patrón do Pitanxo e o sobriño deste. As familias do Villa de Pitanxo amosaron hoxe o seu pesar polo pasamento de Miguel Gestido, de quen destacan o apoio que lle deu a Samuel Cagüesi, testemunha clave na investigación xudicial do naufraxio, que desmentiu a versión ofrecida polo patrón do Pitanxo. E xa o notarían, a friaxe foi a máis hoxe. Boa parte do interior de Galicia amenceu con termómetros baixo cero e xeadas. Os mercurios chegaron a caer esta noite ata -7 graus en Manzaneda. Reto quedaron en Calvos de Randín. 5 graus e medio baixo cero rexistrou a Emet en Xinzo. E preto de -4 houbo en Verín. Temperaturas que facían indispensable hoxe luvas, bufanda ou gorro para sair á rúa a primeira hora. Hay -1 grado, o sea que se nota de estos días atrás, porque yo salgo a caminar todos los días y se nota la bajada de temperatura. Bueno, eu veño de Coruña e entón aínda máis, pero bueno, hai que aguantar. Guantes, bufanda, de hecho tengo un calentador térmico también, porque está fuerte hoy. Gústame, incluso me gusta o frío, sí. O cambio de temperatura, o cambio de estación. Antes era peor, penso, cando había aquelas xeadas colgadas nas aldeas principalmente. Agora iso non existe prácticamente.
Debaixo dos 0 graus, as calefaccións comezan a funcionar a pleno rendemento. E nos últimos anos, cos prezos disparados, quentar a casa vólvese cada vez máis caro. Segundo a OCU, para unha vivenda caldeira de gasóleo, que nos últimos 3 anos incrementou o seu prezo un 40%, chegando case aos 800 euros. A estufa de pellets comeza a gañar terreo cun gasto medio de 393 euros ao ano, pero o máis utilizado como calefacción é o gas natural, cun prezo medio de 256 euros. Por último, os máis baratos. Os sistemas renovables, como a aerotermia, a longo prazo compensa, pero a súa instalación é moi cara, superando os 8.000 euros. Precisamente, coñecer os sistemas de calefacción é imprescindible para aforrar a hora de querer conseguir un confort térmico no fogar. En función da alternativa que escollamos, a factura pode variar ata un 69% a final de mes. Mónica. Acender a calefacción supón un gasto que se achega aos 800 euros anuais de media en cada fogar. Un desembolso importante que nos fai plantexarnos como podemos aforrar e buscar outros métodos. Din os expertos que un dos factores que máis influen na factura é o tipo de instalación que teñamos na casa. As caldeiras de gas natural son o sistema máis habitual para quentar unha vivenda, pero non é o máis eficiente. Os expertos propoñen outras alternativas máis económicas e tamén respetuosas co medio ambiente. A bomba de calor de aerotermia ou xeotermia combinada con fotovoltaica para evitar o consumo de electricidade preséntase como opción máis eficiente para quentar a vivenda nos meses de frío. Porque é o sistema que ofrece mellor rendemento con respecto a sistemas convencionais, aínda que hai outros sistemas que tamén teñen un custo de combustible económico, como pode ser o pellet, pero sí que a relación de rendemento é moi superior en bomba de calor, sobre todo combinada con sistemas, digamos, que xeneren a enerxía que a bomba de calor consume, como pode ser a instalación fotovoltaica. As enerxías renovables son, segundo os expertos, a fórmula maxistral para unha correcta eficiencia enerxética, pero para conseguir o aforro na factura hai outros factores a ter en conta. El aislamiento evidentemente es algo muy importante en una vivienda. De hecho, las viviendas actualmente se construyen de una manera muchísimo más pensando en la eficiencia. Unha temperatura de 19 graus con roupa axeitada é, segundo os expertos, suficiente para manter o confort. Tamén a ventilación é outro dos factores que poden axudar. A ventilación mecánica controlada axuda moito ao aforro enerxético na vivenda porque se fai, digamos, a renovación do aire non a través das ventanas, que se perde moita enerxía térmica, senón que se fai de forma controlada recuperando o calor que xa está na vivenda. Dependendo do sistema que empreguemos para quentar a nosa casa, a factura pode variar ata un 69% a final de mes. A venda de vivendas no rural do interior de Galicia segue en aumento e a maioría dos compradores son de fora do país. Chegan a elas a través das ofertas en redes sociais. Valoran os prezos por debaixo dos 100.000 euros e, en moitos casos, mercanas para a segunda residencia. A historia de Angélica, que veu desde Guatemala a Rodeiro, é similar a de moitos clientes que lle chegan a Agustín cada vez que sobe unha casa a redes sociais da súa inmobiliaria. En menos de 24 horas, ten dúcias de contactos interesándose por vivendas que en moitos casos levaban anos pechadas. Yo trabajo para una empresa estadounidense, teletrabajo, y hace como 3 años más o menos el gobierno de España aprobó la ley del teletrabajo, del visado de teletrabajo. Entonces decidí aplicar al visado. Facebook me sugirió la página de Zip4 Inmobiliaria. Entonces empecé a ver más o menos los precios y yo dije, podría ser Galicia. Luego apareció esta casa aquí, en Rodeiro, y tiene 2.500 metros de finca y los perros son felices y yo también. A tranquilidade do rural, o clima, a posibilidade de ter un espazo exterior en propiedade e os prezos non comparables aos doutras comunidades son o mellor reclamo que ten Agustín, que non deixa de atender chamadas. Acabo de ver una casa que has publicado en Forcaréis, Otelo de Montes. Sí, esa casa la publiqué anoche, esa casa te la recomiendo, lo que pasa que no sé si va a volar. Es una pasada, está en un pueblo. Es que la he visto y me ha gustado mucho. Estoy vendiendo muchísimas propiedades a gente de fuera, sobre todo de Mallorca, Madrid y Andalucía. De mayo hasta ahora hemos vendido una casa por semana. Por 2.000 euros de reserva, Agustín espera ata que veña en vela
En moitos casos a venda queda pechada. O 80% das compras son para a segunda residencia. Conquistar o cliente é cada vez máis difícil. Sabe o ben o pequeno comercio que tenta acollerse ás novas ferramentas digitais para chegar aos compradores. As redes sociais permítenlles chegar a máis xente, pero tamén o fai a competencia. Diferenciarse aquí é a clave. O comercio de proximidade está transformándose a toda presa a través das ferramentas digitais. Rocío pertence á terceira xeración dun negocio en Vilagarcía de Arousa, cuns 80 anos dedicado ao mundo da bicicleta, un mundo que cambiou radicalmente ca internet e recentemente cas redes sociais. O tema do WhatsApp Business que me pareceu super interesante porque agora mesmo hai moita xente que che pide por WhatsApp ventas, e quero dicir que eso sí que me parece moi interesante. E despois o tema das redes sociales que ahora mesmo son fundamentais. A Cámara de Comercio de Vilagarcía promove a través de cursos o manexo de novas ferramentas digitais aos comerciantes para afrontar os novos retos para chegarse aos compradores. É o caso de Alicia que con toda unha vida dedicada ao calzado, tras a pandemia tivo que reinventarse. Ese día fago un directo, logo saco os produtos, enseño os produtos, fago reels, entonces, bueno, pues vas enseñando que é a túa tenda, o que é o produto. A erupción das redes sociais que a reproducción de contidos de baixo custo permítelles aos pequenos negocios ampliar o seu abano de posibles compradores, aínda que tamén hai clientes para todos os gustos. Un canal para que o pequeno comercio pois fale, teña así como máis posibilidades de que a xente vaya, porque ao final as grandes empresas pois están comendo moito o pequeno comercio. Todavía. Eu quero falar ca xente. A xente máis nova sí que pode coñecer comercios a través de redes sociais, que ao mellor se vai pola calle, pois ao mellor non se fixa. Todo un xeito de innovar a través das novas ferramentas digitais, pero sen perder a esencia do comercio de proximidade. A maneira de vender é diferente, todo, é que non podo decir que se parezca nada ao que había antiguamente. Por eso, nos tamén temos que evolucionar. O comercio é vida para os pueblos e temos que seguir luchando por esa venta de tú a tú. O futuro tamén no comercio xa ven para quedar. E outra tendencia, os pagos en metálico van ir a menos. A Unión Europea vai poñer máis límites ao pago con cartos en efectivo. María Calvo. Sí, este novo límite aplicarase ás transaccións comerciais, pero non afectará ás transferencias entre particulares nin os movementos dentro do banco. É dicir, non poderemos pagar en metálico unha compra superior aos 10.000 euros, pero sí enviar cartos a un familiar ou facer un ingreso no banco. Esta norma entrará en vigor o 10 de xullo de 2027 e os países poderán impor límites máis baixos. España xa o fai. No noso país o tope é de 1.000 euros, un dos máis estrictos da Unión. Con este control do efectivo, xunto co rexistro centralizado de contas e activos digitais, Bruxelas busca seguir mellor o rastro do diñeiro do efectivo e así evitar operacións opacas. A Televisión de Galicia apoia esta semana a iniciativa de UNICEF Acéndete polos dereitos da infancia, que pon o foco sobre os problemas da infancia e adolescencia. Un dos asuntos que máis preocupa é a relación dos rapaces coas novas tecnoloxías. Un estudo da organización en Galicia radiografa o seu uso para proporcionar datos sobre a saúde, mesmo mental, a calidade de vida ou a convivencia. É dicir, o 90% non tería problema, pero o feito de que cerca de un 10% teña un problema, estamos falando de máis de 400.000 rapaces. Por tanto, a OMS xa desde o ano 2014 nos advirte de que é tan grande esa cifra que é un problema de saúde pública. Pero non menos importante é que o rapaz que ten unha adicción hai unha angustia clínicamente significativa e persistente no tempo, hai un problema de saúde mental e vemos que as tasas de ansiedade, somatización, depresión se multiplican por 3 ou por 4 ou mesmo o risco suicida, non? Balnearios de Galicia celebrou cun acto en Santiago o seu 40 aniversario. Estiveron presentes, entre outros, o presidente do Parlamento galego e o conselleiro de Sanidade. Neste acto destacouse o termalismo como un sector industrial con vocación de futuro que ten como un dos retos principais o de lograr a inclusión da balneoterapia na carteira de servizos do Sistema Público de Saúde. Recibiu a medalla de Asociación de Balnearios de Galicia o doutor Juan Gestal, director da Cátedra de Hidroloxía Médica USC Balnearios de Galicia. Nos dá a oportunidade, aproveitando a celebración destes 40 anos da Asociación de Balnearios de Galicia, para solicitar unha vez máis que nos equiparemos a ese 73,3% da poboación europea que ten dereito
a asistencia, a balneoterapia dentro da súa asistencia sanitaria. Destacar a figura do profesor Gestal, que foi profesor meu, profesor de moitas promocións, un home que nos fixo entender a higiene e a medicina preventiva como unha asignatura que era moi difícil, a transformou nunha asignatura moi amable e moi atractiva e nos inculcou a importancia da saúde pública. Un estudo do Centro Oceanográfico de Vigo revela o impacto dos residuos plásticos nos bancos de mexillón. A conclusión principal é que as bolsas de plástico e as tanzas de pesca modifican o metabolismo dos mexillóns, o que provoca é que disminúa a súa capacidade de respiración e de filtración, tal como explica unha das investigadoras do Oceanográfico que participou neste estudo. A investigación forma parte dun programa internacional dedicado a avaliar o impacto da contaminación plástica mariña. Pues este estudio se ha realizado hace unos años aquí en la ría de Vigo para estudiar el efecto de las basuras marinas, en concreto de los macroplásticos, en comunidades bentónicas. Tanto los sedales de pesca, que fueron uno de los ítems que hemos testado, como las bolsas de plástico han tenido efectos sobre la fisiología de los mejillones, reduciendo tanto su tasa de respiración como su tasa de filtración, de una forma importante. Os cambios xeracionais mudan moitas cousas, unha delas é o consumo de pan. Na última década reduciuse en 8 kilos en España. Falamos de pan fresco, porque no envasado chama a atención que no mesmo tempo o consumo non varía e segue sendo de 6 kilos por persona e ano. As comunidades do norte somos as que máis consumimos este alimento e dependendo da idade comemos máis ou menos pan. Os que superan os 65 anos consumen 43 kilos o ano, os menores de 35 reducen bastante esa cantidade, só 12 kilos. Os galegos, por suposto, temos unha calidade excelente deste cereal, cunha indicación xeográfica protexida de pan galego. Quizáis esa sexa a razón pola que somos os que máis gastamos en pan o ano, máis de 340 euros. Nos aquí todo ao contrario, a verdade é que cada vez están subindo o volumen de venta, cada semana temos que facer un poquinho máis porque a xente nova, con todo o que se dice que non come pan, aquí non o notamos para nada. A nosos galegos eu penso que con requento e congelado, non. Os estudos din que cada día se come menos pan, pero en Galicia o pan gusta. Se cadra porque adoita ser dunha calidade extraordinaria, de aí a indicación xeográfica protexida. Estamos en Lugo. Aquí prácticamente é imposible dar cunha panadería onde cozan un pan ruín. Aquí o pan frecuentemente leva o apelido de feito con requento ou con fariña do país ou levedado lento, aspectos que lle dan a este produto un sabor e unha consistencia maravillosa que se prolonga ao longo dos días sen que quede reseso. Ahora mismo non temos pan de... Xa non vos queda, as de da mañá xa non vos queda. No, agora vai vir outro reparto. A barra de mezcla é esta, e esta é a de trigo, que tamén se vende moito. É integral con sal, facemos pan con pasas e noces, con fariña de centeo, pan con pasas, pan de avena. Un dos que mellor sale últimamente é este, que é o de masalenta, que significa que non leva levadura, que fermenta o requento toda a noite, é un pan como o de antes. Visitamos un terceiro despacho de pan. Que seja diabética ou non, ten que estar el pan en casa. E con todo lo como, con queijo, con todo. Isto que levo aquí para comer. Se nos acercamos un pouquiño máis, xa non hai para cenar. Cantos son na casa? Pois somos 3. E canto pan leva? Pois levo 2 barras, 2 boliños e 2 sin sal, para o xenro, por se me ven comer. No Porto de Lorbe degustan 1.200 tentolas na 10ª edición da súa festa gastronómica. Por se hai fame, tamén enchego bandullo cunha tonelada de mexillóns. Imos ver se xa probou algo Xoel Rodríguez. Ímolo facer, compañeros, en canto remate esta conexión e nos poñamos a cola como aínda desta hora continúan facendo dúcias de persoas no exterior desta carpa no Porto de Lorbe a pesar da choiva. E a vista desta afluencia, dende logo podemos concluir que está sendo todo un éxito esta 10ª edición da festa da centola. Algúns dos asistentes, de feito, esta mañá comentábanos que mesmo chegaron a facer alrededor de 2 horas de cola para poder probar de primeira man este produto do mar que dende a propia confraría recoñecen que é de excelente calidade. E
non só a centola, que ten un prezo, por certo, duns 18 euros, unha ración de 1 kilo, senón tamén os mexilóns, como dicíades, que se van repartir alrededor dunha tonelada a un prezo duns 12 euros a ración de 2 kilos. Moitos dos asistentes deciden probalo, como poden ver in situ, nesta carpa con capacidade para unhas 1000 persoas, e moitos outros deciden tamén leválo para casa, comelo hoxe ou conxelalo xa pensando nas ceas e nas comidas deste Nadal. Pois é un día moi especial, celebramos a apertura da veda da centola para dar a conocer os produtos que temos aquí. Teño costume de facelo todos os anos e veño, non sei, préstanos ter as centolas de Lorbe. A música é máis que arte. Os beneficios que ten para a saúde, tanto a nivel físico como emocional, levaron o Complexo Hospitalario de Ourense a organizar un recital de piano na unidade de coidados intensivos. Unha actuación moi especial coa que celebraron o Día de Santa Cecilia, patroa dos músicos. A música do piano emudeceu hoxe o ruido habitual de monitores ou respiradores na UCI de Ourense, melodías que axudan a reducir a ansiedade dos doentes. Que se traduce muchas veces en una modificación de sus constantes, disminución de la tensión arterial y de la frecuencia cardíaca. También favorece el sueño. La UCI es un ambiente muy ruidoso. Es una distracción que disminuye el umbral doloroso y también desciende la necesidad de analgésicos. Os seus 78 anos, Luis Humberto leva toda unha vida tras o piano, chegou a acompañar mesmo a Frank Sinatra, hoxe actúa para menos dunha dúcia de persoas, pero a emoción di é maior. É unha emoción enorme, é unha ilusión por facer algo por as xentes que están enfermas, é inanarrable. Como colaborador do Chúo, a súa música xa acompañou a outros doentes, pero nunca antes na unidade de críticos. Recorden esas imágenes que deixa sempre a música, que lle trae ese recuerdos, esa ilusión por vivir. O valor terapéutico da música que o Complexo Hospitalario Ourensán quere potenciar máis alá desta data. Como dice el Gabriel Heras, que es el que inició la humanización de los cuidados intensivos, ¿quién no tiene una canción que le cure? A Coruña chega a Times Square, en Nova York. O proxecto Coruña Marítima proxéctase esta fin de semana sobre a fachada dun dos rañaceos desa icónica praza, Argemino Barro. A cidade da Coruña desembarcou na Gran Mazá para falar do seu plan de modernización urbano-portuaria mediante a colaboración entre as autoridades e os cidadáns. No evento celebrado no Hotel Marriott de Brooklyn e titulado Portos, Cidades, Clima, cooperar para innovar e adaptarse, a alcaldesa coruñesa Inés Rei e o presidente da autoridade portuaria Martín Fernández Prado presentaron o proxecto Coruña Marítima, que inclúe a liberación de 800.000 metros cadrados e a construción de corredores verdes. Ademais, tiveron a oportunidade de coñecer a opinión de expertos en cambio climático, infraestructura portuaria e outros desafíos. Durante a fin de semana, Coruña Marítima ten o seu anuncio intermitente aquí, en Times Square, no centro neurálxico de Nova York. O Lar Galego de Sevilla está de aniversario. Un grupo de migrantes creaba este centro hai 69 anos para manter viva a nosa cultura e promocionar as nosas tradicións en Andalucía. Actualmente ten uns 1000 socios e ofrece un grande abano de actividades culturais e gastronómicas. Alfonso Rueda asiste hasta ahora a un xantar no que se celebran as case 7 décadas da casa regional máis antiga da capital andaluza. Un centro galego máis dos moitos que temos espallados por toda España, por toda Europa e por todo o mundo, e esa galeguidade, ter presente sempre o que é Galicia, esa combinación entre os sitios onde estamos integrados e as nosas esencias, aquí é un moi bo exemplo, polo tanto vou encantado de estar aquí, ademais, recoñecendo os que levan moito tempo facendo de galegos e de andaluces. Durante os próximos 5 meses, miles de persoas mergullaránse en Wonderland, a exposición que a Fundación Marta Ortega repasa os máis de 50 anos da traxectoria da fotógrafa estadounidense Annie Leibovitz. A mostra recibiu esta mañá os primeiros visitantes. La obra de ella es conocida, entonces el poder encontrarte con ella es muy chulo tenerlas en directo y el montaje es muy interesante. Yo creo que casi a cada una que vengo me parece mejor que la anterior,
pero esta es muy espectacular. Maravilloso y una suerte tener esta fundación aquí. Realmente muy bonito, impresionante toda a obra de Annie Leibovitz, pero tamén a propia exposición en sí mesmo como está presentada, é unha maravilla. Extraordinaria, es un Wonderland, de verdad, Wonder en muchos sentidos y Land en todos. A Coruña acolle a primeira gran retrospectiva en España da que quizáis sea a retratista máis influente do noso tempo. A exposición propón unha viaxe a través de 5 décadas de historia na que non falta case que ninguén. Annie Leibovitz leva máis de medio século observando e interpretando o mundo a través da cámara. A súa mirada dirixe este paseo por Wonderland, un universo creativo complexo que nos recibe en branco e negro coas imaxes da xira estadounidense do Rolling Stones de 1975, para logo mergullarnos nas cores intensas da alta costura. Es un imperio fotográfico en muchísimos sentidos, muy maravillosa y una puesta en escena estupenda, sin ninguna... con una informalidad muy estudiada. Me encanta Annie Leibovitz, entonces pues por casualidades he venido este fin de semana a Coruña y estoy encantado, la verdad. É a primeira retrospectiva dedicada á carreira da retratista estadounidense que se programa en España. Es un poco ya lo que se está esperando en el otoño, ¿no? La exposición de la Fundación, porque siempre sorprende. Hay que verla con mucha calma para conseguir apreciarla, incluso hacer una visita guiada, que la verdad cambian mucho. O sea, a mí por lo menos me gusta, por lo menos una vez venir con guía. Artistas, músicos, escritores políticos, actores, deportistas, todos están neste persoal Wonderland que explora os códigos da fotógrafa nos seus diferentes estilos. É unha sorte poder ter esta oportunidade de estar aquí, de ter un espacio así, esta calidade, aberto ao público así, gratis. Yo estoy encantada de que existan estas iniciativas y me parece que es muy gratificante venir a estas exposiciones, me gusta mucho. O rutilante universo fotográfico de Annie Leibovitz estará na Coruña ata o 1 de maio. Pois veña, xa pasan das 3 da tarde, momento perfecto para... Coñecer o que teñen preparado para hoxe os compañeiros de Hora Galega. Hola, María. Hola, moi boas, que tal? Pois hoxe na Hora Galega viaxamos directos a Ourense, que estes días estás a converter no epicentro gastronómico mundial. Sí, por que se está a convertir no epicentro gastronómico mundial? Porque está a coller o Salón Internacional de Turismo Gastronómico, así que moito que ver e moito que papar. E o que seguro que nos quita a fame a moitos é iso de compartir lotería no Nadal, familiares, amigos, fiámonos de todo o mundo de a quen compartimos ese décimo. Pois non se preocupen que hoxe cunha experta darános as claves para facelo ben e evitar sustos. Falaremos tamén de autismo e viviremos o día a día cunha familia con nenos autistas e tamén falaremos deste tema cunha experta. E, por suposto, non nos podíamos perder esa maravillosa exposición de Annie Leibovitz na Fundación Marta Ortega. Hoxe estaremos ali presentes e falaremos de todas esas personalidades internacionais moi importantes e moi coñecidas para Galicia. Todo isto e moitísimo máis aquí na Hora Galega a partir das 7:30. A información, xa saben, continúa actualizada na nosa páxina web g24.gal.